A mí pásame un pouco, boas tardes outra vez, menos mal que don Enrique Monteagudo, que é a persoa que máis, bueno, non a única, pero unha das que máis admiro, non dixo aquelo de que non necesita presentación. Ben, boas tardes, repito unha vez máis. Esta primeira intervención que escribín, porque senón teño unha tendencia a exceso e entón pois me prolongaría demais o tempo. Esta primeira intervención ven anunciada no programa das jornadas co título de Francisco Fernández del Riego na Real Academia Galega. Na Academia desenvolveu Fernández del Riego unha importante e diría que trascendental actividade, consciente da significación da institución a que se incorporou en novembro de 1960 e que presidiu durante 4 anos, entre 1997 e o ano 2001. Mais nesta comunicación quixera suliñar unha dimensión máis ampla do compromiso de Del Riego coa cultura institucional galega. Falo de cultura institucional pola importancia que el lle daba a estas formas de organización no proceso de creación, consolidación, en algún momento de recuperación ou reconstrucción da nosa identidade e mesmo da nosa soberanía. O concepto institución define unha forma de organización con funcións recoñecidas na sociedade consonte unhas normas e cunha misión específica, pública ou privada. No caso que nos ocupa, esta misión ou compromiso é coa cultura galega. As institucións son esteos, alicerces sociais fincados na memoria histórica, na credibilidade que o seu comportamento produce, na súa legitimidade constantemente renovada, na súa operatividade, mesmo na súa utilidade. Traballar por unhas institucións fortes, cos atributos que veño de enunciar, e traballar pola estabilidade e a afirmación do corpo social que as representa, no noso caso pola cultura e a lingua galega, tamén pola identidade política e social de Galicia. Así o entendía Fernández del Riego cando participa activamente nas organizacións universitarias da Federación Universitaria Escolar, a FUE, e con apenas 20 anos pronuncia o reivindicativo discurso de apertura do curso académico na Universidade de Santiago de Compostela en 1933, o que se fixo aquí referencia por parte do noso reitor, a prol dunha universidade comprometida con Galicia, ca súa realidade histórica e ca súa cultura. Así o entendía Del Riego cando se incorpora polas mesmas datas, moi noviño, os traballos do Seminario de Estudos Galegos e posteriormente as mocidades galeguistas e o Partido Galeguista. As organizacións políticas son tamén institucións fundamentais para a vida democrática. A Universidade era unha institución especialmente relevante e moi querida por Francisco Fernández del Riego, na que se iniciou como profesor axudante de Dereito Civil, mais a que tivo que renunciar porque a guerra, o levantamento dos militares fascistas contra a República en xullo de 1936, trastornouno todo. A partir dese momento, a actividade de Del Riego céntrase primeiro na supervivencia persoal, que non era pouca cousa, mas logo axiña ten oportunidade na reconstrución dos vellos ideais que non esmoreceran. Admira a súa actividade, a súa capacidade de organización e traballo, a súa afouteza, a súa intelixencia avivando vontades e relacións dentro e fora do país. Nestas xornadas, anúncianse comunicacións que profundizan en moitos destes aspectos. Non é cousa de adiantalos agora. Mais cando en 1950 o galeguismo se organiza alrededor do proxecto da editorial Galaxia e a revista Grial, por exemplo, revista que Del Riego codirixe con Ramón Piñeiro ata 1988, os promotores eran moi conscientes de estar construindo unha institución ao servicio dunha causa para que durase e máis para que cumprise as funcións para as que nacía dende a sociedade civil ante a imposibilidade de actuar daquela en institucións públicas. O proxecto Galaxia é un proxecto político, mas tamén institucional, igual que outros que xorden nesas datas dende distintas órbitas do galeguismo dentro e fora de Galicia. Mais Galaxia e Grial duraron, venceron o desafío do tempo,
seguen activas. Esta é unha conquista que en gran medida lle debemos a Francisco Fernández del Riego. Esta consciencia do valor institucional, traballando tanto na esfera privada como a pouco que se lle presenta a oportunidade na esfera pública ou semipública, explica a presenza de Del Riego en numerosas e moi variadas empresas ao longo da súa vida. Non é cousa de enumeralas agora. Dende o Consello da Cultura Galega, cando se creou en 1983, a institucións privadas como a Fundación Penzol, que dirixiu dende a súa fundación en 1963 ata pouco antes do seu falecemento, a Fundación Rosalía de Castro, a Fundación Otero Pedrallo, a Fundación Álvaro Cunqueiro, Lois Peñanovo, Laxeiro, Luís Seoane, Vicente Risco, ou o intento de recuperación do Seminario de Estudos Galegos por parte do Laboratorio de Formas de Galicia, o Instituto Galego de Información, do que foi presidente, a Nabad Galicia, o Padroado Carlos Maside, o Padroado do Museo do Pobo Galego, a Asociación de Escritores Galegos, todas a prol dunha causa e cun espírito común. Malores Villanueva, Ramón Nicolás, Xosé López González e Manuel Román, aquí presentes, traballaron na biografía do autor. Nos seus libros enuméranse os compromisos e proxectos de carácter institucional nos que Fernández del Riego estivo implicado. Esteos para termar dun país. Nesta estrategia de afirmación ou recuperación das institucións do galeguismo, debemos encadrar a presenza e a actividade de Francisco Fernández del Riego na Real Academia Galega. Ingresou como académico de número o 26 de novembro de 1960, nunha sesión plenaria extraordinaria que se celebrou no Salón de Actos do Círculo de Artesáns da cidade da Coruña, a entidade que entón se denominaba Reunión Recreativa e Instructiva de Artesanos, fundada en 1847 e históricamente vencellada ao liberalismo e ao galeguismo. Dende esta, promovéronse acontecementos significativos da cultura do Resurdimento, como os Xogos Florais de 1884 e a homenaxe a Rosalía de Castro en setembro de 1885, que se celebrou no Teatro Principal, presidida por Emilia Pardo Bazán. O 30 de setembro de 1906 presentárase nos seus locais a Real Academia Galega, constituída un ano antes, o 4 de setembro de 1905. O discurso de ingreso de Francisco Fernández del Riego titulouse Un país e unha cultura, a idea de Galicia nos nosos escritores. Respondeu en nome da institución o seu amigo Ricardo Carballo Calero. Na súa intervención, o novo numerario fixo unha viaxe pola literatura galega dende o século XIX, salientando a significación do discurso das letras na construción da identidade do país. Pode consultarse no sitio web da Real Academia Galega xunto ca biografía do autor. Mais a relación e o compromiso coa Academia viña de atrás. O 4 de abril de 1948, Fernández del Riego xa fora proposto como académico correspondente presentado por Manuel Casás Fernández, que entón era presidente da institución, por Alejandro Barreiro e por Leandro Carré. 10 anos despois, o 12 de novembro de 1958, os académicos Manuel Gómez Román, Ramón Otero Pedrallo, Sebastián Martínez Risco e o mesmo Manuel Casás Fernández asinan a proposta para recibilo como académico numerario, o que se oficializa en xunta ordinaria o 21 de xuño do ano seguinte. Daquela presentouse tamén outra candidatura, a do xornalista Francisco Leal Insua, promovida polos académicos Victoriano Taibo García, José Espinosa Rodríguez, Francisco Vales Villamarín e Ramón de Artaza Malvárez. Leal Insua era, entón, académico correspondente, igual que Del Riego. Xuntos colaboraran de mozos con Álvaro Cunqueiro, Aquilino Iglesia Alvariño, Noriega Varela e Xosé Díaz Jácome, entre outros, na revista Vallibria, que se publica en 1930 e que dirixía en Mondoñedo Xosé Trapero Pardo. E nas datas en que se celebra a elección de académico, Leal Insua figuraba ao fronte do xornal Faro de Vigo. Tratábase de cubrir a cadeira que deixara vacante por falecemento Florentino López Cuevillas. A candidatura de Del Riego tivo 19 votos a favor, a de Leal Insua 14. Os votos a favor
De Del Riego foron os de Otero Pedrallo, Vicente Risco, Ferro Couselo, Xaquín Lorenzo, Gómez Román, Filgueira Valverde, Iglesias Vilarelle, Luis Iglesias, Ramón María Ayer, Iglesia Alvariño, Antonio Fraguas Bouza Brei, López Avente, Manuel Casás, Carballo Calero, García Sebel e Chamoso Lamas. Apoyaron a candidatura de Francisco Leal Insua, Espinosa Rodríguez, Victoriano Taibo, Xulio Sigüenza, Rei Soto, Vázquez Saco, Artaza Malvárez, Vázquez Seixas, Bugallal Marchesi, Davila Díaz, Rodríguez Jordi, Vales Villamarín, Freire de Andrade e Ángel del Castillo. Abstivéronse Portela Pazos, Chao Espina e Pedret Casado. O 13 de novembro de 1960, a Academia acordou en xunta ordinaria a data de ingreso. A acta di literalmente, en castelán, porque daquela aínda o castelán mandaba. En cumprimento de lo que preceptúan los estatutos corporativos, designóse una comisión encargada de dictaminar respecto a los discursos de ingreso en la Academia de don Francisco Fernández del Riego y de contestación esta de don Ricardo Carballo Calero. Por unanimidad fueron nombrados los numerarios don Domingo García Sabel, don Isidro Parga Pondal y don Aquilino Iglesia Alvariño. Sigue a acta, pero como estas ponencias van ser publicadas no boletín da Real Academia Galega, aquelas persoas que teñan interese en seguir con máis detalle esta exposición poden consultalo ali. O 26 de novembro celebrouse a recepción, ás 20 horas, no Salón de Actos, como dixen, da reunión recreativa e instructiva de artesanos, que o cedeu xenerosamente para tal ocasión. Sesión pública e solemne presidida por Sebastián Martínez Risco, na que actuou como secretario Francisco Vales Villamarín e como tesoureiro Leandro Carré Alvarellos. Entre los asistentes, informa el acta, figuraban los miembros numerarios y correspondientes de la Academia que en la localidad residen, así como muchos llegados de diferentes puntos de la región. A este objeto, representaciones de los centros de cultura y selecto público, que abarrotó totalmente el amplio y magnífico salón. También se registró la presencia de numerosas señoras. Abierta la sesión por el señor Martí, eran outros tempos, para que vexan un pouco como o estilo define tamén os tempos nos que se devolvían estas actividades. Abierta la sesión por el señor Martínez Risco, procedió el secretario señor Vales Villamarín a la lectura del acta de la elección de don Francisco Fernández Riego y a la convocatoria circulada al efecto entre los miembros de este regio instituto. Después los académicos de número, don Domingo García Sebel y don Isidro Parga Pondal, acompañaron al recipiendario hasta el lugar designado, a este en el estrado presidencial, para proceder a la lectura de su reglamentario discurso de ingreso. El señor Fernández del Riego leyó su discurso, notable pieza literaria y de investigación, que versó sobre un país e unha cultura, a idea de Galicia nos nosos escritores. Antes, en exquisitos párrafos, dedicou un recuerdo emocionado a su antecesor en el sillón corporativo, don Florencio López Cuevillas Alonso. Sigue y luego di, los dos académicos, Ricardo Carballo Calero e Francisco Fernández del Riego, los dos académicos se expresaron en idioma gallego. E é unha deses detalles que evidencia as dificultades que tiña o idioma gallego para expresarse nunha institución como era a Academia. Mais, como dixen, o compromiso coa institución viña de ben atrás. Con anterioridade a esta data de ingreso, Fernández del Riego xa participaba moi activamente no deseño estratégico da Academia, máis concretamente na súa necesaria renovación, seleccionando a incorporación de novos persoeiros que recuperasen a súa actividade e, sobre todo, o compromiso galeguista que a definía históricamente. Despois da guerra, a institución, a Academia, figuraba moi minguada, igual que a propia cultura galega. O presidente Manuel Casás Fernández, que fora alcalde da Coruña durante a ditadura de Primo de Rivera, logrou que o novo réxime non a disolvese, como aconteceu co Seminario de Estudos Galegos, por exemplo, mais o prezo de diminuir a súa actividade e a súa significación. Na ampla correspondencia que conservamos de Fernández del Riego con compañeiros de xeración e outros como Ramón Otero Pedrallo,
a quen todos tiñan por mestre e guieiro, hai numerosas alusións e mesmo indicacións concretas verbo da necesidade de traballar a prol de determinados candidatos para afortalar o que nos seus escritos el mesmo, del Riego, considera a primeira institución simbólica da nosa cultura e da nosa lingua, a Academia. Nun dos seus libros de memorias, O río do tempo, escribe: a institución fundada no ano 1905 puido sobrevivir durante a Guerra Civil polas xestións de don Manuel Casás, que ocupaba a presidencia da mesma. Sen embargo, o labor académico non só esmorecera, senón que case se podería chatar de desgaleguizador. Por mor das circunstancias, para cubrir as moitas vacantes, chegaron a ser membros numerarios homes non identificados cos problemas da lingua e da cultura autóctonas. Mesmo houbo momentos nos que se fixeron manifestacións públicas indocumentadas e culturalmente irresponsables. Así as cousas, pareceunos que non debíamos desentendernos da vida da corporación, pese a súa inoperatividade. A Academia Galega gozaba de certo carácter representativo, polo menos a nivel oficial, aínda que silandeiramente cumpría proceder ao seu remozamento. Tal remozamento significaba traballar a prol da incorporación de candidatos renovadores. Entre 1950 e 1960, 10 anos, sobre todo son numerosas as xestións de Fernández del Riego para incorporar novos académicos na órbita do galeguismo. Non foi el o único. A figura de Otero Pedrallo era moi importante. Como dixen, no ano 1950 creárase a Editorial Galaxia, plataforma que presidía o señor de Trasalba e que entre os seus fundadores reunía vellos compañeiros do partido e das mocedades galeguistas, xunto con representantes do galeguismo no exterior, de Buenos Aires principalmente. Naquelas datas xa estaban na Academia Ricardo Carballo Calero, que ingresou no ano 1958, e Domingo García Sabel, que ingresou en 1959, ademais de algunhas figuras históricas como o de Bandito Otero Pedrallo e outras de relevancia como Fermín Bouza Brei, que ingresara en 1941, Aquilino Iglesia Alvariño, Manuel Gómez Román, Ramón Villar Ponte, Xesús Ferro Couselo, Xaquín Lorenzo, Filgueira Valverde, Antonio Fraguas, que ingresou en 1956, mas non semellaba abondo para asumir a estrategia galeguizadora que del Riego e o grupo de vellos galeguistas republicanos propoñían. Xosé Luís Franco Grande, en Os anos escuros, a resistencia cultural dunha xeración, fala deste período e máis do impulso que no seu día lle deu á institución Sebastián Martínez Risco, cando asume a presidencia en 1960, logo do falecemento de Manuel Casás. Xusto ese ano, ingresa na Academia Francisco Fernández del Riego. Nun primer momento del Riego opúsose a súa candidatura, considerando que podía ser moito máis útil, como viña facendo dende a retagarda, actuando dende atrás, non na primeira liña, mais a operación estaba deseñada. Non é casual que entre os que o propoñen, a del Riego, aparezan Otero Pedrallo e Manuel Gómez Román, compañeiros seus no Partido Galeguista, o segundo incluso secretario do partido na clandestinidade despois da guerra. Tampouco extraña a presencia de Sebastián Martínez Risco, que figura entre os fundadores de Galaxia en 1950 e que viña de asumir a presidencia da Academia o 10 de outubro de 1960, pouco antes do ingreso de Del Riego, iniciando o proceso de renovación ao que foi referencia Franco Grande nas súas memorias. A nómina de incorporacións galeguistas acelérase logo do ingreso do de Lourenzá. Isidro Parga Pondal xa lera o seu discurso en xuño do mesmo ano 1960, mas Álvaro Cunqueiro e Ángel Fole, polo lapsus, e Ángel Fole entran na Academia en 1963. Xosé María Álvarez Blázquez en 1964, fora elexido no 62, o tempo que Valentín Paz Andrade, aínda que este non leo o discurso ata o ano 1978. Rafael Dieste, Marino Dónega Rozas, Xesús Taboada Chivite, segundo se van producindo vacantes. A primeira data corresponde á elección de académico, aparecerá no texto, e a segunda o da lectura do discurso. En todos estes casos, Francisco Fernández del Riego figura entre os promotores. O caso de Cunqueiro tivo unha significación especial.
Diel Riego participara moi activamente na recuperación do de Mondoñedo para a literatura galega, compañeiro de andainas universitarias nos anos composteláns da Segunda República, xunto con Ricardo Carballo Calero. Son moitas as alusións na correspondencia á necesidade de avivar a candidatura do autor de Merlín e familia. De feito, en cartas, Paco de Riego fala sempre de que antes que a él debería entrar Cunqueiro. Pero, bueno, a operación era que Francisco Fernández Riego estivese dentro e actuase dende dentro. En cartas a Ramón Piñeiro, a Otero Pedrallo, outros amigos, hai ademais unha fotografía moi significativa, moi representativa da época da República, onde aparecen os tres, Francisco Fernández Riego, Álvaro Cunqueiro e Ricardo Carballo Calero, os tres xuntos en Santiago de Compostela. É un retrato moi bonito dos tres. Entre os novos académicos promovidos neste período por Francisco Fernández Riego figura tamén Eduardo Blanco Amor. Foi proposto por Ramón Otero Pedrallo, Domingo García Sebel, Xesús Ferro Couselo, Francisco Vales Villamarín, xunto con Del Riego. E resultou electo en xunta ordinaria da Academia o 30 de xaneiro de 1972. Mais non chegou a tomar posesión da cadeira como académico numerario. Faleceu en Vigo en decembro de 1979. Esa historia que ás veces anda por aí de que a Eduardo Blanco Amor non lo deixaron entrar na academia rigurosamente falsa. Están aí as actas e están aí as decisións tomadas no 72 para que ingresase. O que pasa é que pasoulle o que lle pasou a moitos, incluído a Valentín Paz Andrade, etc. Aceptan, pero logo tardan en redactar o discurso de ingreso, que é o perceptivo para poder incorporarse á institución. Propostos por Francisco Fernández del Riego, que formaba parte da terna correspondente, foron elexidos máis tarde Andrés Torres Queiruga, electo en xunta ordinaria en 1979, Eduardo Moreiras e Xaime Isla Couto, o seu compañeiro en Galaxia, o 17 de febreiro de 74, aínda que este non leu o discurso ata o ano 1999, de 74 hasta o 99. Ademais de propostas para a incorporación de numerarios, Fernández del Riego animou e asinou varios ingresos de académicos correspondentes cos perceptivos informes. Alejandro Campos Ramírez, Alejandro Finisterre, o famoso editor que vive en México e que era o albacea de León Felipe, proposto ademais por Fernández del Riego por Ferro Couselo e Álvaro Cunqueiro, electo en xunta do 17 de decembro de 1967, Hipólito de Sá Bravo, proposto por Francisco Vales Villamarín, Francisco Fernández del Riego e Xosé María Álvarez Blázquez, Tomás Barros, Olga Gallego Domínguez, proposta por Francisco Fernández del Riego, Antonio Gil Marino e Xulio Francisco Ogando, Andrés Martínez Morás, proposto por Valentín Paz Andrade, Del Riego e Xosé María Álvarez Blázquez. Estoume saltando algúns detalles que os interesados poden ver con máis vagar e máis información polo miúdo na publicación correspondente que fagamos. Os traballos literarios de Fernández del Riego na RAG céntranse en labores de difusión cultural e crítica. Achegas publicadas todas no boletín anual da institución, no boletín da Academia, actualmente dispoñibles na web da Academia. Dada a enorme produción do autor e o seu vencello con outras empresas e entidades, moi fundamentalmente a citada editorial Galaxia, onde exerceu de editor e xerente, coa revista Grial e coa Fundación Penzol, o número de referencias nos boletíns da Academia comparadas co conxunto da súa obra é cuantitativamente menor, mas non por iso pouco relevante. A primeira colaboración da que temos noticia é do ano 1956, O mundo de Eduardo Pondal, publicada no número 309-320 do boletín. No número 339-344 do ano 1961, publica unha bibliografía de Ramón Cabanillas. En 1975, ano que lembramos 25 anos do pasamento en Bos Aires de Castelao, publica no número 357 Nova presencia de Castelao. Máis adiante, no ano 2000, salientamos 3 notas necrolóxicas sobre vellos compañeiros e amigos, Álvaro Cunqueiro, Ramón Martínez López e Ricardo Carballo Calero, así como outra no ano 2002 dedicada ao seu amigo e compañeiro tamén de Galaxia,
Marino Dónega Rozas. O principal labor de Francisco Fernández del Riego, que merece especial recoñecemento, é a súa dedicación a prol da renovación da RAG e, sobre todo, o seu papel significado na creación do Día das Letras Galegas no ano 1963. En numerosas entrevistas, o autor advirte que tivo unha implicación relativa na actividade académica, di el, mas nalgúns momentos debemos recoñecer que foi unha actividade decisiva. Xa fixemos referencia ao seu papel na posguerra, pilotando dende a retaguarda o proceso de renovación da institución a prol da incorporación de persoeiros comprometidos coa lingua e mesmo co pensamento galeguista, esmorecido despois da contenda. Nese momento contou coa colaboración activa de Ramón Otero Pedrallo. Na correspondencia entre os dous, actualmente en vías de publicación por parte da Academia, hai moitas referencias a ese proceso. O seguinte gran momento de Fernández del Riego é cando, en 1997, con 84 anos, asume a presidencia da Academia logo do pasamento de Domingo García Sabel. Durante 4 anos, ata o 2001, de novo lidera un proxecto de futuro que supón, entre outras iniciativas, a renovación dos estatutos fundacionais, que non se actualizaran dende 1905, a reestructuración do número de membros numerarios, establecendo mandatos de 4 ou todo máis 8 anos para os cargos executivos, que ata ese momento eran prácticamente vitalicios, o inicio dun proceso de nova organización do traballo e digitalización de fondos que despois continuaría o seu sucesor, Barreiro Fernández, reactivación de publicacións esmorecidas, entre elas o propio boletín da Academia, presenza social da institución alén do estricto espazo académico e, sobre todo, creación de novas pontes de diálogo que permitiron a incorporación á RAG de persoas que se mantiñan distantes ou abertamente críticas coa institución. Durante o mandato de Fernández del Riego incorporáronse á Academia Xosé Luís Franco Grande, Antón Santamarina Fernández, Xaime Isla Couto, Andrés Fernández Albalat, Ramón Lorenzo Vázquez, Francisco Fernández Rey, Xosé Luís Méndez Ferrín, Xoana Torres Fernández e Xosé Neira Vilas. Este último evoca nun dos seus libros de memorias a derradeira visita que xunto con Anixia Miranda lle fixo na súa residencia viguesa da Praza de Compostela en marzo de 2009. Tiña don Paco 96 anos. Abro comillas. Falamos de moitas cousas, escribe Neira Vilas, da democracia, do sistema das autonomías, e referímonos a algúns escritores novos, o uso de internet e do teléfono móvil, a edición de libros, os concursos literarios, a normativa lingüística, a Real Academia Galega que el presidira ata non había moito promovendo unha necesaria renovación. Satisfacíalle que lle dixésemos isto e a poñía, fixen o que puiden. Está publicado en Cartas e Lembranzas de Neira Vilas. Pero a achega máis significativa de Francisco Fernández del Riego, como digo, acaso de maior trascendencia para a lingua e a cultura galegas, foi a creación do Día das Letras Galegas pouco tempo despois da súa incorporación á Academia no ano 1960. O proceso está moi documentado, e máis tiña un antecedente. No ano 1933, Del Riego xa publica un artigo en El Pueblo Gallego no que fala da necesidade de ir promovendo unha semana dedicada á cultura galega coa emoción, coa intensidade e coa riqueza que tal empresa exixe e merece. E fala, entre outras cousas, da celebración dunha festa do libro galego con vocación de incidir na sociedade, sobre todo para espallar nas escolas, di. A historia, 1933. A historia é coñecida. A pouco de chegar á Academia, Del Riego ponse en contacto con vellos amigos, académicos e non académicos, para promover unha iniciativa destas características dende a primeira institución cultural do país. Seica houbo reticencias, visións pesimistas que el non compartía. Nas moitas horas de conversas que tiven ocasión de manter con el, e disto pode dar conta tamén a miña amiga Malores Villanueva, que sabe disto moito, moitas veces escoitei no renegar do pesimismo. Decía, o pesimismo é reaccionario.
unha peza que sei que leva unha pexa, non peza, unha pexa que sei que leva o país enriba produto da frustración histórica, mas que ele entendía que debíamos combater con vontade, coherencia e visión de futuro, non ao pesimismo. A iniciativa do Día das Letras nacía en parte para contrapoñer a celebración do Día do Libro en castelán o 23 de abril, aniversario da morte de Miguel de Cervantes. Precisabamos dun día para o libro e as letras galegas, comentoume, e remexendo na memoria, deu co 17 de maio, data na que a falta de colofón ou información editorial, Rosalía de Castro asina a dedicatoria de Cantares Gallegos á escritora Fernán Caballero en 1863. Tamén era a data do nacemento do seu esposo, Manuel Murguía, que moito tiña que ver coa publicación. Daquela facíanse 100 anos da primeira edición dun libro que se considera fundacional da nosa literatura moderna, do noso resurdimento. Para tal fin, Del Riego reúne a sinatura doutros dous compañeiros de corporación, logo de petar noutras portas, repito, da institución, e atoparse co pesimismo dominante. Pero Manuel Gómez Román e Xesús Ferro Couselo dinlle que sí. Os dous ingresaran na Academia antes que el e formaban parte das estrategias galeguistas que viñan deseñando dende a década anterior. Velaquí o texto coa argumentación que o 20 de marzo de 1963 os tres académicos presentan para que se considere a iniciativa. Literalmente di, esta vez en galego. Con motivo de se celebrar no presente ano o centenario da publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, os membros numerarios que suscriben someten á consideración da Xunta Xeneral da Real Academia Gallega a seguinte proposta. Primeiro, todos sabemos que o libro Rosalián, editado en 1863, ten sido a primeira obra maestra con que contou a literatura galega contemporánea. A súa aparición veu a lle dar prestixio universal á nosa fala como instrumento de creación literaria. Representa, pois, un fito decisivo na historia da renacencia cultural de Galicia. 2. A celebración do centenario deste acontecemento convida a reconsiderar o significado da mensaxe transmitida nos cantares. Unha mensaxe que tanto como espírito e pobo, tanto como universalismo e galeguidade, foi estéticamente unha mensaxe de palabra e poesía. 3. Velaí porque, ademais dos actos conmemorativos que se organicen para reactualizar na conciencia das xentes o acento de tal mensaxe, a Academia, como órgano oficial da nosa cultura, debería consagrar con carácter de perdurabilidade o simbolismo da data nunha celebración anual. 4. O mellor xeito de o conseguir sería que acordase declarar Día das Letras Galegas o 17 de maio de cada ano, a partir do presente. Contaríase así, para o porvir, cunha xornada oficialmente dedicada a honrar os nosos libros. O día 17 de maio de cada ano vería ser a data destinada a recoller o latexo material da actividade intelectual galega. 5. Ninguén descoñece que o libro ten unha forza simbólica extraordinaria, sendo a amosa máis reveladora do nivel cultural dos povos, non é de extrañar o afán de esparexelo e de lle abrir camiños para ensanchar o ámbito dos seus lectores. No caso de Galicia, ningunha data máis axeitada para enaltecer e difundir o libro, e aquí producido, que o que conmemora a publicación da obra coa que se encetou o prestixio contemporáneo das nosas letras. 6. De atopar eco no acordo dos numerarios da corporación, o contido desta proposta cumpriría dalo a coñecer en nota oficial recabando a colaboración dos centros culturais de Galicia e a todos os centros galegos do mundo para procurar o éxito consagratorio da celebración. A acta da Xunta Ordinaria da Academia do 28 de abril de 1963, apenas 3 semanas despois, antes da conmemoración, di: el secretario dio a conocer, volve o castelán, que era a lingua dominante da directiva naquele momento,
el secretario dio a conocer una interesantísima proposición que suscriben los numerarios señores Fernández del Riego, Gómez Román y Ferro Couselo en relación con el centenario de la publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro, que se cumple el 17 de mayo próximo. En su vista, acordó la Asamblea declarar Día das Letras Galegas el 17 de mayo de cada año, a partir del presente, que esta corporación celebrará con la máxima solemnidad, recabando, como se solicita, la colaboración de las instituciones culturales do país y la de todos los centros gallegos del mundo para el mayor realce de tan señalada efemérides. En principio, los actos que a juicio de la Academia deben tener lugar el año actual en la fecha indicada serán los siguientes. Visita a doña Gala Murguía de Castro, hija única que sobrevive de los insignes don Manuel Murguía y doña Rosalía de Castro, ofrenda floral en las tumbas de Rosalía y Murguía, al igual que en la Casa de la Matanza, en donde falleció aquella, sesión académica extraordinaria en el Paraninfo de la Universidad Compostelana, con intervención de los académicos de número señores Otero Pedrallo, Carballo Calero y Bouza Brey, y del correspondiente señor Naya Pérez, y colocación de una lápida conmemorativa en la casa en que vivió la gloriosa lírica aquí en La Coruña, este último a petición del académico numerario señor Freire de Andrade. Remato. Solicitouse a correspondente autorización do Ministerio, como era perceptivo, e apenas en tempo para maiores que encomendas, organizáronse as primeiras celebracións. Un acto académico aberto ao público no Salón Fonseca da Universidade de Santiago de Compostela, presidido polo catedrático Enrique Moreno Báez, no que o académico Ricardo Carballo Calero disertou sobre a figura e a obra de Rosalía de Castro. Na primeira bancada había 4 poetas novos que participaron no acto: Xoana Torres, Arcadio López Casanova, Carlos Casares e Salvador García Bodaño. Xa non están entre nós. Salvador García Bodaño deixounos aí pouco tempo. A afluencia de público, segundo din as crónicas, foi importante, aínda que selectiva. A continuación realizouse unha procesión cívica ata a estatua da poeta na Ferradura Compostelá. En Vigo, A Coruña e Lugo tamén se celebraron actos. Nesta última cidade, en Lugo concretamente, o profesor Alonso Montero, María Xosé Queizán e Xosé Luís Méndez Ferrín falaron sobre a autora de Cantares Gallegos e sobre a literatura galega en xeral. Por as mesmas datas, en Vigo inaugurábase a Fundación Penzol. O ano seguinte, a Academia acordou dedicar o 17 de maio á figura e á obra de Castelao, que finara no exilio de Buenos Aires 14 anos antes. Dende o primeiro momento, a celebración tuvo un eco importante na prensa. Non hai máis que consultar os xornais daqueles anos. Mais hoxe é un acontecemento cultural de primeiro nivel. Poucas iniciativas de tanta trascendencia social como o Día das Letras Galegas. O que inicialmente foron actos, non hai máis que ver Lourenzá este ano. O que inicialmente foron actos académicos, case que en circuito cerrado, axiña foron asumidos na década dos anos 60 e nos anos 70 polo cada vez máis activo asociacionismo cultural que en gran medida era tamén activismo cívico a prol das liberdades democráticas, a identidade nacional que promovía o galeguismo e a reivindicación do idioma. O libro era o gran protagonista, símbolo de recoñecemento e prestixio. As librerías sacaban ás rúas mesas con libros galegos. 60 anos despois, podemos dicir que o Día das Letras Galegas implica a toda a sociedade, seguramente dun xeito desigual, pero cada vez máis participativo, no ámbito institucional, docente, asociativo, político, económico, empresarial, mediático, dentro e fora de Galicia. Unha iniciativa que a Real Academia Galega considerou de xeito moi especial para dedicar a celebración deste ano 2003 a quen foi o seu principal promotor, Francisco Fernández del Riego. Moitas gracias.